Bueno, boas tardes a todas e a todos. Vamos dar inicio ao pleno ordinario en primeira convocatoria 16 de maio de 2024 ás 20 horas. Simplemente excusar a asistencia de Alba polo Partido Popular e do señor Moledo, tamén porque desas circunstancias non poden asistir no día de hoxe. Empezamos por o primer punto do día, o expediente. Sí, pero está de camiño. Primer punto do orde do día, o expediente 6358/2023. A aprobación se procede do ditame para a posta a disposición da demarcación de Costas de Galicia dos terreos de titularidade municipal para a execución do proxecto mantimento e consolidación da senda litoral na playa de Ladeira do Chazo. Primer turno de intervención, señora Torrado. ¿No? ¿Alguén primer turno? ¿No? Señor Ruiz, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos. A demarcación de Costas de Galicia solicita a posta a disposición dos terreos de titularidade municipal para levar a cabo un proxecto na ladeira do Chazo. Este proxecto implica a mellora e consolidación de un tramo de senda nunha sección de 3 metros ao longo da instalación e, posteriormente, a instalación de un valado perimetral que impida o acceso con vehículos a esta senda peonil que se vai a consolidar. A actuación execútase no límite do deslinde do dominio marítimo público marítimo terrestre e a posta a disposición dos terrenos non implica ningún cambio en canto á titularidade dos mesmos. Costas pretende con esta actuación a conservación de un espacio que entende que estaba a ser degradado xa que en época estival eran varios os vehículos que xa chegaban ata moi preto da área cos danos e inconvenientes que isto provocaba. Solicitamos pois o voto favorable para que se poida levar a cabo esta actuación de mellora e de conservación na ladeira do Chazo. Muchas gracias, señor Ruiz. Segundo turno de intervención, señora Torrado, ¿no? Sí, ten a palabra. Bueno, boa tarde a todos e a todas. Alguén o dixo encendido? Non? Bueno, pois, neste punto, a vista de que esta actuación afecta no desenvolvemento da mesma a máis parcelas que a parcela municipal que neste momento propoñen vostedes poñer a disposición de Costas, pois eu neste momento, pois á vista e á espera, e non consta no expediente que haxa acordo co resto de particulares que podan verse afectados por esta actuación, pois neste momento e á espera de que se desenvolva e que se chegue a un acordo por parte de Costas co resto de veciños e de propietarios afectados, pois voume abster pendiente de que se desenvolva ese traballo. E máis, eu creo que xa pois a efectos, debía de ser o propio Concello, bueno, pois o que facilitara esa información aos membros da corporación para poder tomar a decisión pois con un criterio moito máis amplo e non só pois tendo en conta o terreno municipal que pretende vostedes poñer en cesión a Costas. Moitas gracias, señora Torrado. Señora Suárez, si ten a palabra. Gracias, señor presidente. Moi boa tarde. Ben, dende BNG entendemos que este é un proxecto tamén unilateral da demarcación de Costas, que se está falado, entendemos que é única e exclusivamente pois co goberno, con este goberno, á vista de que hai máis propietarios afectados, pero que tampouco sabemos en que medida o que pode conlevar isto, pois ímonos abster. Grazas. Moitas gracias. ¿No? Señor Ruiz, ten a palabra. Sí, moi breve. Indicar simplemente que o acordo que estamos tomando é polos terreos de propiedade municipal. Nada máis. Vale, moitas gracias. Pasamos á votación deste punto número 1 do orde do día. Votos a favor. 8 votos a favor. Abstencións. 6 abstencións, polo cal queda aprobado este punto do orde do día. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 2 do orde do día. O expediente 2504/2024, moción do Grupo Municipal Socialista sobre o financiamento da Xunta de Galicia do Servicio de Axuda ao Fogar. Primer turno de intervención. Quer falar alguén? No? Sí, ten a palabra. Señora Suárez. Ben, grazas, señor presidente. De entrada xa vou anunciar que esta moción do PSOE sobre o Servicio de Axuda ao Fogar estamos a favor de que se soliciten á Xunta máis recursos para un mellor funcionamento deste servicio. E, bueno, o que votamos un pouquiño en falta, que temos que dicir nesta moción, é que o PSOE de Boiro non incluía
algo máis, un paso que tenda á municipalización do servicio, ou ben que se solicite, xa que é unha moción na que hai moitas instancias á Xunta, que se solicite que este servicio sexa directamente asumido pola Xunta. Quero lembrar que aquí a finales do mandato anterior, da última legislatura, houve un acordo desta corporación a instancia dunha moción presentada polo BNG de municipalizar este servicio. A día de hoxe non se dou ningún paso, nin se tomou ninguna dirección para que isto fose unha realidade, e ao fin e ao cabo do que se trata é de que este servicio sexa público, ben sexa directamente do Concello ou que se solicite a asunción por parte da Xunta, como falaba. E, bueno, o que se trata é de que sexa público. O que non se pode é, como se está facendo agora, pois é utilizar as persoas maiores e persoas dependentes para facer negocio e que as empresas, como está pasando neste caso, pois saquen beneficio. Xa digo, trátase de prestar un servicio público de calidade e onde, ademais, as traballadoras do SAF pois teñen unhas boas condicións laborais e unhas condicións tamén dignas. En resumo, que sí que vamos a votar a favor da moción, de demandar máis recursos á Xunta, pero, xa digo, do que se trata é de que este goberno, que asumeu ese compromiso, de que vai dando os pasos necesarios e cumpra co acordo de municipalizar o servicio do SAF, tal como se chegou no seu día. Dende o BNG entendemos, ademais, que, bueno, isto corre presa, é primordial, e estaremos atentos, porque hasta agora non vimos nada, estaremos atentos a que, tal e como se comprometeu este goberno ao cambio de modelo, a que fose un servicio público, pois vai tomando ese camiño. E quero xa poñer o parche ante calquer tipo de disculpa de que moitas veces escoitamos por parte de dirixintes que non sale rentable, que non compensa. Eu quero recordar aquí algo que é moi importante, que as administracións están para dar servicios e non para sacar beneficio. Nada máis, grazas. Moitas gracias, señor Suárez. Señor Treus, ten a palabra. Primer turno. Ben, boas tardes. Esta moción que ven aquí, que traemos hoxe ao pleno da corporación, especificamente sobre o financiamento do servicio de axuda no fogar. Esa modalidade de dependencia. O servicio de axuda no fogar ten dúas modalidades, a de libre concurrencia, ou SAF básica, e a modalidade de dependencia que conta cunha valoración previa por parte da Xunta de Galicia, en este caso, por nosa comunidade autónoma. As actuais competencias en materia de prestación de servicios están moi claras e moi ben definidas. En primeiro lugar, tanto na Lei de Bases de Réxime Local como en posteriores leis en materias especificamente de servicios sociais e de dependencia. En este caso, queda moi claro que a competencia do sistema lle corresponde ao Estado e á Xunta de Galicia. É o Estado quen transfire fondos á comunidade autónoma, en este caso a Xunta de Galicia, e a Xunta de Galicia debería transferirnos o 100% dos fondos para que as entidades locais, os concellos, prestemos os servicios. Dentro deste marco xurídico vemos que a realidade é ben distinta. O servicio SAF é a día de hoxe unha pesada carga económica para todos os concellos de Galicia, para todos os concellos, independentemente da súa cor política, do número de habitantes ou da provincia na que se sitúen. A día de hoxe, os gastos municipais dispáranse nos concellos porque son as entidades que licitan e adxudican un servicio que se encarece ano tras ano. Moitos concellos, como xa digo, non teñen a capacidade económica para atender os altos prezos á hora de prestación dos servicios, e hai algúns, especialmente naqueles máis rurais e envellecidos, onde o servicio de axuda no fogar, a financiación municipal dentro do servicio de axuda no fogar, supera ou chega a superar a de outros servicios básicos, como pode ser a de recollida de lixo. Na actualidade, a realidade é que o custe hora do servicio está entre 22 e 24 euros. Cando antes, e eu recordo no ano 2019, no noso caso, a día de hoxe estamos a 24 euros e no 2019 estábamos a 14 euros. 10 euros máis. En este caso, 24 euros, dos cales a Xunta de Galicia financia 12 euros e o Concello de Boiro, en este caso, ou outros concellos, financian outros 12 euros. Resumidamente, no noso caso, o Concello de Boiro financia tanto con moitísimos menos recursos, financia o mismo
que a Xunta e o Estado conxuntamente. No noso caso, de cada 10 euros municipais, un é destinado ao servicio SAF. Un servicio que, ademais, co envellecemento da población, sabemos, e é evidente para todos, que cada vez é máis solicitado polas familias e polo conxunto da sociedade. Mentres os concellos, entre os que se encontra o Concello de Boiro, que fai un traballo continuo para mellorar e para continuar financiando este servicio, a realidade é que a Xunta de Galicia reduce os fondos destinados para o servicio SAF. En comparación do ano 2022 ao ano 2023, a Xunta de Galicia reduciu a cuantía en 3 millóns de euros, quizáis despois para repartir determinados bonos. O que sí que é certo é que en este servicio, ao igual que outros, pero hoxe nos centramos neste, no servicio de axuda no fogar, outros invitan e nos pagamos. A Xunta de Galicia está invitando e nós, quizáis somos os pagafantas, estamos pagando un servicio cos cartos dos veciños e das veciñas de Boiro. E por eso, polo que, entendendo tamén que é unha competencia compartida tanto do Estado, e creo que somos responsables en exixirlle ao Estado e tamén á comunidade autónoma, solicitamos que este pleno inste, por un lado, a Xunta de Galicia a asumir o custe derivado de reducción do copagamento provocado pola entrada en vigor da Lei 10/2023. En segundo lugar, aumentar o financiamento autonómico do servicio de axuda no fogar. Dotar dos meios e recursos humanos materiais aos equipos de dependencia para que se valore máis rapidamente as nosas familias. A día de hoxe, unha familia que solicita o servicio SAF tarda demasiados meses, máis de un mes, máis de 6 e máis de 10 meses en chegarlle esa valoración. E a maiores, dotar de maiores medios e recursos humanos aos propios servicios municipais. A nos pásanos, nos temos tres traballadores sociais. Desas 3 traballadores sociais, 2 ocúpanse do servicio de dependencia. E insisto, é un servicio que lle correspondería directamente á comunidade autónoma. Podemos ser responsables, podemos prestar o servicio, pero que polo menos que nos daten do financiamento e dos medios tanto materiais como humanos para poder facelo e de dar a maior calidade posible ás familias. Por último, instar tamén ao Goberno do Estado a ampliar as achegas económicas para os servicios de dependencia autonómico, que o Estado lle destine neses fondos finalistas máis cantidade económica á Xunta, para que a Xunta tamén, dentro da súa responsabilidade e a maiores dos fondos que de forma natural ten que achegar, nos envíe aos concellos unha maior cantidade para deixar de dotar ca nosa economía municipal esta competencia que, insisto, unha vez máis, non é nosa. Moitas grazas, señor Treus. Segundo turno, ten a palabra a señora Torrado. A verdade é que non iba a intervir nesta moción, porque é evidente que cando planteamos unha cuestión de que veña máis financiamento ao Concello e, ademais, neste caso, que se plantea a Xunta, pero tamén o Estado para que se implique. O que pasa é que tamén vin un pouco o fondo que estou vendo da defensa que estás facendo desta moción é estar falando continuamente de lo que le cuesta al Concello, lo que le cuesta el servicio, e detrás dese coste do servicio hai o traballo humano de todas esas mulleres, porque ademais digo que normalmente casi o 100% desas mulleres que están prestando ese servicio nas casas aos nosos maiores, as persoas máis vulnerables da nosa sociedade, pois detrás de todos eses números están esas persoas, esas traballadoras, e o seu esforzo diario. Eu creo que hai que buscar outro enfoque, un enfoque no que se teña en conta de que se ten que ser un coste importante para o noso Concello, pois ten que selo, e eu creo que a mellor modelo de gestión é a gestión directa do servicio. E o digo, ademais, tendo en conta que xa incluso como experiencia profesional de estar en mesas de contratación onde al final todas as empresas van a intentar apretar o máximo posible o precio para gañarlle cartos a ese servicio. Eu creo que con ese servicio, co de axuda no fogar, non se pode estar buscando un beneficio de gestionar, porque ademais xa incluso en termos económicos de explotar o servicio de axuda no fogar. Nese sentido, creo que debemos reflexionar como corporación municipal, darlle a prioridade que supón ese servicio,
porque se esas traballadoras teñen unhas condicións laborais dignas, teñen unhas condicións que lle permiten desenvolver ben o seu traballo, o que vai a repercutir que eses beneficiarios, que son os nosos maiores, os que nos trouxeron aquí, van a ter tamén un bo coidado, agarimoso e de calidade. Por iso, creo que é importante que reflexionemos entre todos e que lle demos prioridade a recuperar ese servicio para a gestión directa e que sea un dos servicios principais que preste o Concello de Boiro. Nada máis. Moitas gracias, señora Torrado. Señora Suárez, segundo turno. ¿No? Vale. Tenga palabra, señor García Díaz. Muchas gracias, señor presidente. Bueno, el señor Treus hablaba de invitar. Mire, esta es una ley del año 2006. En aquel momento gobernaba el Partido Socialista. El presidente era Zapatero. Cuando se aprobó la ley, en la cual se dice que la ley de dependencia debe estar financiada entre el gobierno del Estado y las autonomías al 50%. ¿No? En el momento de la aprobación de esa ley no se dotó partida presupuestaria ni en el ejercicio siguiente. Desde aquella, y ya le digo, con los distintos colores que han pasado por el gobierno del Estado, las comunidades autónomas tienen un déficit en la financiación por parte del Estado. Concretamente, Galicia está perdiendo todos los años de recibir 150 millones de euros. Es decir, cerca de 2.500 millones de euros en dependencia que no llegan a las arcas autonómicas. Aquí se exige a la Xunta de Galicia, está todo muy bien, está todo perfecto. Pero miren, hay una cosa que está clara y que eso no lo pueden ustedes negar. En el año 2021, el gobierno gallego negoció con la FEGAM, presidía la FEGAM en aquel momento, creo que el alcalde de Vigo, Abel Caballero, creo que no es del PP, o aumento do financiamento autonómico al tema del servicio de axuda no fogar. En base a ese acuerdo, la cuantía que achegaba a Xunta nese servicio subiu un 24% nesa legislatura, pasando de 9,7 euros hora no ano 2020 a 12 euros hora no ano 2023. FEGAM e Xunta acordaron no ano 2021 no 2020 que a achega fose de 11 euros hora, e así se hizo. Para o ano 2023, o acordo rubricado prevía un financiamento da Xunta de 11,5 euros hora, pero o goberno galego decidiu incrementar isto e elevalo hasta 12 euros hora. Por lo tanto, este aumento previsto para o 2024 adiantouse en un ano. E en este 2024 sigue o acordo que se había firmado. É dicir, a Xunta de Galicia chegou a un acordo cos axuntamentos de Galicia de eso. A pesar do déficit de financiamento que para esta lei, por parte do Estado, manda. Hai un déficit dun 30% da financiación de toda a lei. A lei é do 39 de 2006, di claramente que lle corresponde financiar esta lei ao 50% das comunidades autónomas e ao Estado. Por certo, falaba usted do servicio. O servicio, las competencias en el servicio son municipales, que tamén lo dice la lei, en cuanto al servicio de axuda no fogar. Vale. La gestión, que ustedes incluso proponen que la gestione la Xunta directamente, la ley, habría que hacer una modificación de la ley a nivel nacional, que el servicio le corresponde a axuda no fogar. E nada máis, non? Básicamente eso. A mí o que me chama a atención que, por cierto, que o BNG firmou no ano 2009 con Pedro Sánchez do acordo de goberno que cumplira co 50% da financiación desta lei, segue sin cumplirla. Pero claro, xa saben ustedes, a culpa sempre da Xunta. Moitas gracias, nada máis. Gracias, señor García Díaz. Señor Treus, ten a palabra. Dixino desde o primer momento, a competencia é moi clara. Financiación Xunta e Estado, 50-50, efectivamente, e a prestación municipal. Que nos cheguen os fondos, os 100% dos fondos, e nós desde logo seguiremos facendo. A municipalización falámolo na legislatura pasada e
require unha comisión previa. Xa o falamos na legislatura pasada e hai moitos temas máis alá, evidentemente, do económico que hai que valorar en esa comisión previa. En outras legislaturas, na anterior legislatura, tamén quedou claro a nosa defensa das traballadoras, que ademais coincidía con unhas determinadas folgas dentro do servicio por determinados convenios. E, desde logo, creo que hai que defender tamén as traballadoras, e eu dixeno sempre que é un traballo moi complicado a atender aos usuarios, moitas veces tamén a atender ás familias, levar o teu coche e facer os mantementos. É un traballo moi complexo, desde logo, e desde logo temos que garantir o maior benestar tanto dos usuarios como dos traballadores, pero tamén do conxunto dos veciños e das veciñas. E insto moito tamén a responsabilidade, porque non hai que esquecer que os concellos somos responsables co servicio. A día de hoxe aportamos unhas economías que, sinceramente, e falo moito de economía porque resulta certo, o que destinamos a un servicio que non é noso non o podemos destinar a outras cousas. Para ser máis exacto, tamén é certo que somos responsables porque hai un servicio que é parello ao servicio de dependencia, que é o servicio SAF básica, que é entendido como un servicio de libre concurrencia dos municipios para contribuir ás cargas familiares e para dar o servicio a aquelas persoas mentres non teñen a valoración de dependencia. Nós temos un servicio SAF básica. Por lo tanto, os concellos sempre van a acabar financiando moito máis dos números que podemos facer de dependencia. E insisto, creo que hai que ser responsables entre administracións públicas en de servicios. Creo que, desde logo, que estamos todos de acordo en que o servicio ten que ser bo e que se debe garantir tamén a calidade do emprego, pero temos que ter cuidado tamén que se nos comezamos a financiar servicios que non nos corresponden, como estamos facendo, por iso digo que uns invitan e outros pagan, hai outros que non podemos facer, que sí que son a competencia nosa. Nas demandas, creo que as demandas que se instan nesta moción son responsables, cando instamos tamén ao Estado a que achegue máis economía. E, para ser específico, e que é certo que pode ser un pouco pedante, pero queda moi ben reflectido o que está pasando no noso Concello, é que o coste do servicio de axuda no fogar, dependencia, non falo de libre concurrencia, únicamente dependencia para o Concello de Boiro neste 2024 é de 1.654.610,26, tomando de media ese coste de 24 euros, dos cales a Xunta e o Estado pagan 12 e nos pagamos 12. Deses 1.654.000 euros, nós estamos pagando, os veciños de Boiro están pagando cos seus propios impuestos 827.000 euros. 827.000 euros que aporta o Concello de Boiro para un servicio que, insisto, non é seu. Un servicio no que a Xunta está invitando e nós estamos pagando. E eses 827.000 euros salen dos propios impuestos municipales, que poderíamos financiar outras necesidades. O que pedimos en esta moción é que a Xunta e o Estado, e especificamente a Xunta, se faga cargo do que se ten que facer, das súas competencias, porque estamos nunha situación peligrosa, preocupante e límite. E esa cantidade, eses 827.000 euros, poderíamos destinalo a outras cousas, a cuestións nosas, para que elixamos nós, os veciños de Boiro, que a nosa liberdade, a donde queremos destinar os nosos servizos. Con esa cantidade, prácticamente, poderíamos eliminarlle a todas as familias de Boiro ese pago do imposto de recollida de basura. Poderíamos ter un parque infantil coberto en cada parroquia. Poderíamos facer un novo campo de fútbol, poderíamos facer unha escola infantil e ampliar as plazas das escolas infantiles, do centro de día, bueno, un sinfín de cuestións que non estamos facendo, porque estamos pagando un servicio que non nos corresponde pagar. Si prestar, pero non pagar, que son cuestións diferentes. E digo que é unha cuestión que non é unha cuestión de cores, nin de política, porque estamos na situación esta todos os concellos. E sí que é certo que houve un acordo en ese ano que a Xunta acordou subir céntimos, donde esos céntimos prácticamente non chegan. Por poñer uns exemplos de uns municipios daqui da provincia, se a nos costa 24 euros de media, Muxía está en 21,50, Ponteceso
licitou por 20 euros e quedou deserta. Ordes está en 22,44 máis IVA. Ames, 23,32. Oleiros, 23,91 máis IVA. Paderne, 22,24. Insisto, a Xunta e o Estado pagan 12. O resto estamos poñendo nós cos nosos cartos e as contas non dan. E non aportar os recursos que a Xunta ten que aportar implica que supón que moitas familias non teñan servicio e supón que moitas familias estén indefensas. Polo tanto, solicito e pido tamén aos compañeros e compañeiras que creo que estamos todos de acordo en chegar a aquí ao final desta moción cunha unanimidade a efectos de solicitar máis financiación que financien o servicio como debe ser para que nós tamén podamos utilizar as nosas cuantías o que nós queiramos para que os veciños de Boiro o elixan con liberdade e ao mesmo tempo tamén garantir os mellores dos servicios e a calidade dos empregos. Moitas grazas, señor Treus. Pasamos á votación deste punto número 2 do orden do día. Votos a favor. 8, 11 votos a favor. Abstencións. 0 abstencións. Votos en contra. 3 votos en contra, por lo cal queda aprobado este punto do orden do día. Non hai mocións de urxencia. Vale, actividades de control, dar conta do informe resumido 2023, dar conta das resolucións das alcaldías e ruegos e preguntas. Sí. Señora Torrado, sí. Sí. A miña pregunta é como pode ser que despois de 14 anos celebrándose un evento deportivo como era Boiro Motos, agora se realiza un evento no mesmo día e no mesmo lugar onde se iba realizando durante estes últimos 14 anos. E de ser que foi un despiste a hora de non darse conta de que se celebraba ese día e ese día todos os anos en ese lugar a Boiro Motas, como pode ser que, habendo unha concelleira de festas con dedicación exclusiva e un concelleiro de deportes con dedicación exclusiva, como pode ser que ningún dos dous se dará conta? Gracias. Gracias. Señora Suárez, sí. Gracias, señor presidente. Ben, ao BNG, ao noso grupo, chegaron unos queixas de varios veciñas e veciñas daqui do centro de Boiro, no que a diario se producen nas rúas actividades profesionales relacionadas coa carga e descarga, en horarios que deberan estar destinados ao descanso. Sabemos, ademais, que o Goberno ten constancia desta situación e a miña pregunta é que medidas vai a tomar o Goberno para que isto non pase e a veciñanza poida descansar. E a outra é, recentemente sabemos todos ou puidamos ver que no Concello, o Concello de Boiro realizou unha limpeza de rúas e de beirarrúas en horarios tamén hai que dicilo discutibles e cun produto que, polo menos polo cheiro que tiña, polo menos era a base de cloro. Entón a pregunta é, que criterios técnicos se tiveron en conta para utilizar ese produto e en que cantidades? E a outra pregunta é, levouse a cabo algunha medida para evitar que o produto fora parar a recollida de pluviais e, polo tanto, aos nosos ríos e ao mar? Nada máis, gracias. Moi ben, moitas gracias. Sí, vale, perfecto. Estou revisando o informe resumo que mandaron estes días. Claro, aquí vemos os datos dos gastos que houve e todo, pero no concerto de Camela, precisamente, foi un concerto de pago. Cando nos van enviar os datos do que se recaudou? Gracias. Sí. Nada, que me comentan en Cabo, concretamente no campo, que, está habendo bastantes rupturas de tuberías, si está previsto, aproveitando calquera das rupturas que poda haber por ali, cambiar a tubería de amianto. Sí, no campo. Vale, me preguntaban si sabían que ahora estaba roto, como xa levan unhas cuantas, si se podía aproveitar xa para cambiar. E das poucas que quedan. Non debe quedar moito, non? Bastante, sí. Cambiouse moito, pero bueno. E aí creo que na Perguisa creo que queda algo, non? Sí. Sí. Vale, gracias. Sí, yo, en el pasado pleno, hace 2 plenos, pregunté por la limpieza da Plaza Proimbarsa, parece que viña moi rápido para baixo e a deixaron sin limpiar,
me din os veciños. Despois, encima de Vigo, a altura de Barcala, ali nas aceras están afundidas, hai varias, está bastante mala a acera. E, bueno, a ver se poden arreglar, non? Despois, en canto ao tema do servicio de limpieza de praias, creo que xa hai un listado de admitidos e demais, non? A ver se pode ser non digital e se favorece, bueno, a xente desfavorecida, difícil inserción e toda esa tal, non? A ver se temos unha sensibilidade a la hora en las bases, mulleres e toda esa historia que para outras bases sí que se teñen en conta. Pois, bueno, tamén nese me preguntan varios de los admitidos si van a tener esa, si las bases va a cumplir con eso. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, pois damos finalizado o pleno. Moitas gracias.